Compañeiros e compañeiras, hoxe no Que anda aí achegámonos a Manín, parroquia de Lobios, para coñecer de primeira man unha situación que os seus veciños levan anunciando uns días. O lobo albino anda entre eles. Sí, efectivamente, andan por aquí, vense por todos os sitios do pueblo. Esta semana pasada encontreime 5 lobos diferentes. Parecen como lobos albinos que eu creo que podemos dicir que están tamén en perigo de extinción, non? Hai xente que di que son socolobacos, hai xente que di que son perros, hai xente que di que tal. Se un cans, se un lobos, sea lo que sea, teñen que estar controlados. Porque temos nenos pequenos aquí no pueblo, xente maior, calquer día pode ocorrer algo moi devastador aquí. Marina, outra das veciñas de Manín en Lobios, tiveches que vender todos os animais por mor do lobo. Sí, tuve que vender as ovellas, porque un día andaban a pastar aí, nada, aí cerca, e xa o meu fillo estaba comigo e díxome cantas ovellas tiña 9, dixo só hai 6, e fomos a correr, había 3 mortas. Unha xa comera todo, outra, bueno, un anaco, e outra que ao final, morreu na corte, das feridas que tiña. Cada día hai algún novo, empezamos con 3, 2 blancos que dicían que eran albinos, que non sabemos, e un ese acastañado, e agora volveron saír outros 2 máis gris, marrón. Nótase que acaban de chegar porque non teñen medo a nada, eles chámalos e non escapan, o sea, incluso hai xente que lle dá de comer na mao e veñen. De feito, a miña filla e a miña nai foron andar, e un viña detrás delas, miña nai deulle co pau e asustouse por un rato, pero o rato xa volveu baixar para baixo. Rosa, aquí, diante da casa, onte pola mañá estaba o lobo. Sí, estaba aquí mesmo, mira. Mas, eles, ao virme a min, escaparon. E lín da casa da veciña na última, entón vin os 2 blancos e o marrón. E viñan hacia o coche. Bueno, tranquilos da vida. Como estades vivindo, Rosa? Hai medo, hai preocupación? Moito medo, porque temos nenos, pequeniños, hai cans tamén, e hasta unha persona pode, ao non correr moito, tamén o pode coller. Graciela, outra das veciñas que pode afirmar que vivo estes animais. Aquí xusto, aquí, olla, aquí onde estes contenedores, aí xusto. E serían as 9 da mañá, unha cousa así, 2. E subiron por aí arriba, o sea que xa non ten medo a nada. O que non pode ser é que estén aquí ao lado das casas e ao lado de aquí e sempre con temor a que a ve o lobo.